Para o vindeiro xoves, a Asociación de Empresarios de Chantada ten convocada unha reunión ás 9 da noite para escoller nova directiva. A tan só 2 días non se presentou ningunha candidatura, polo que o futuro da asociación é incerta. A fecha de hoxe non se presentou ningunha candidatura, aunque como xa se dixo e os socios saben, pódense presentar incluso o mesmo día das eleccións, non? O sea, non é que o plazo para presentar candidaturas este pechado, simplemente se facía así pois por un tema de logística, de poder preparar papeletas e tal, para que ese día o tema das votacións fora máis áxil. Pero si se queren presentar o mesmo día, aparecer cunha candidatura e facer a presentación, pois nada, prepararemoslo a prisa e correndo como mellor se poda e nada máis, farás así, pero bueno, xa digo, a fecha de hoxe non hai nada e de momento tampouco temos ningún indicativo de que se vaya a presentar ninguén. Unha mala opción para a asociación que se creaba legalmente no ano 1990, xa que pecharía as súas portas, dado que a actual directiva en funcións abandona todos os seus cargos. Pois nese caso, como xa se sabe, nós levamos como un pouco máis de medio ano como directiva en funcións e, bueno, ahora mesmo xa decidimos non continuar nin en funcións, nin presentarnos novamente. Pois en caso de que non se presente ninguén, pois supoño que ali entre os socios que estemos nesa reunión decidiremos que facer, pero para cumplir a legalidade habría que organizar unha asamblea xeral para formar unha comisión liquidadora e liquidar a asociación e cesar a actividade. Algo do que se lamenta o actual presidente, xa que se tira pola borda moito traballo despois de máis de 20 anos de existencia. Sería unha pena, a min personalmente daríame moita pena porque, bueno, hai moito traballo, hai todas as directivas, por suposto, non só nós, todas as directivas fixeron moito traballo, conseguíronse moitas cousas, conseguíronse dar á asociación unha entidade que é capaz de levar a cabo cousas de interés xeral, pero claro, o que non pode ser é que funcione sin que haxa alguén por detrás. O sea, isto ten que estar organizado como é debido, senón é totalmente imposible. Agardemos que ata o vindeiro xoves alguén se poña á fronte da asociación para seguir así apoiando o comercio da vila do Asma.